Hai máis de 10 anos naceu en Laxe unha idea sinxela pero poderosa. Formar, coidar e transformar o rural dende dentro. Así comenzaba o camiño de Colaxe, unha aposta por emprender dende e para a comunidade. Durante este tempo, máis de 600 mulleres recibiron formación sociosanitaria coa nosa axuda, abrindo camiño a novos liderados femininos. Delas naceu unha nova visión, as primeiras casas do maior, dende a economía social, espazos de coidados no corazón das aldeas. Emprendemos sendo a primeira cooperativa de coidados. Hoxe temos 16 casas en funcionamento, 9 cooperativas sin ánimo de lucro e 80 prazas de atención espalladas por la Costa da Morte, coordinadas por Colaxe. Ofrecemos atención integral, alimentación, transporte e compañía, cunha mirada humana e profesional, liderada por mulleres da contorna. Transformamos antigas escolas unitarias e edificios en desuso, devolvéndolles a vida como fogares cheos. Ademais, apostamos pola xuventude creando a escola de tempo libre e proxectos de voluntariado interseracional. A igualdade é real. Todas as cooperativistas somos mulleres, con emprego digno e estable. Creamos comunidade, loitamos contra o despoboamento con cultura, vida e oportunidades dende o noso rural. A mellor vía para a inserción laboral é a formación. Colaxe transforma o rural galego dende dentro. No rural hai futuro e aquí estamos para construílo.